Neste 25 de novembro, a CIGA centrará as súas reivindicacións nos coidados. Na central din que a pandemia puxo de manifesto a súa importancia, que non foron nin están sendo obxecto de protección especial. Entenden que descoidar a quen coida tamén é violencia machista. Dende a CIGA levamos anos reclamando que se lle dean ás tarefas de coidados o valor real que teñen como traballos esenciais para a sociedade. Por esta razón, o lema escollido este ano é descoidar a quen coida é violencia. Porque os coidados, lembran a CIGA, deben estar no centro das políticas públicas. Din que a emerxencia sanitaria evidenciou a importancia fundamental do traballo doméstico e de coidados. Denuncian que as mulleres quedaron expostas de xeito desproporcionado ao virus. Dado que o seu papel predominante como coidadoras no ámbito familiar e como traballadoras nos sectores sanitarios, sociosanitario, limpeza, comercio, empregadas do fogar, etc. Tamén demandan permisos retribuídos para as persoas traballadoras que teñan que facerse cargo de persoas enfermas en corentena ou que precisen de atención urxente. Tamén poñen o foco nas consecuencias da suspensión da actividade presencial no ensino durante o confinamento. O peche dos colexios e centros asistenciais traducíronse nunha sobrecarga de traballo non remunerado, con especial incidencia nas familias monoparentais, deixando en evidencia que a corresponsabilidade dos homes non é tal. Como consecuencia, foron de xeito maioritario as traballadoras quen asumiron ou ben os recortes nos seus salarios ou ter que reducir en parte ou totalmente a súa xornada para prestar estes coidados. A Central Nacionalista convocou para o vindeiro día 25 unha concentración ás portas do Servizo Galego de Colocación de Vilagarcía. No acto aproveitarán para reclamar á Xunta e ao Goberno Central medidas urxentes e concretas para coidar os que coidan.